Aquela moza tiña que ter respostas ao que lle pasaba. Tiña que atopala de novo. Non sabía o seu nome, pero sabía quen era. O xénero literario vampiresco ten nome de muller. A primeira vampira literaria chamouse Carmila e naceu 25 anos antes de Drácula. A vampira seduce unha humana, tal e como acontece en Adelín, a obra coa que a escritora e xornalista María Solar homenaxea a Carmila e a todo o xénero vampiresco. Cando lín Carmila quedei tan fascinada, tan alucinada de non ter coñecido antes a primeira vampira, porque o vampirismo naceu muller, naceu feminino, e despois quedou Drácula reinando e devorou a Carmila, pero Carmila escribiuse 25 anos antes de Drácula. E ademais creou unha estrutura de xénero vampírico, non? E esa seducción que teñen cara as vítimas, os vampiros, a estaca, bueno, un pouco todo o que pasa cos vampiros. Entón eu quería facer un homenaxe, pero tamén pensei moito no meu fillo cando escribín esta novela, que ten 14 anos. Entón quería facer algo actual, algo que fose unha vampira de hoxe en día e ao tempo fose homenaxe a Carmila. Iso obrigábame a manter algunha estrutura da orixinal, pero tamén a traelo unha rapaza de hoxe en día, que está estudando en Madrid, de Verín, que ten problemas que os tratan como saúde mental, bueno, que unha rapaza, pois, como pode ser calquera outra, non? E ese foi o desafío e creo que tamén despois foi o acerto e a satisfacción. Non sei se en Galicia temos vampiros como tal, eu penso que non, pero sí hai seres que chuchan o sangue, non? Eso, eu penso que está en todas partes, en todas as culturas. Algún tipo de vampiro, estirando moito o termo, non? Pero sí seres que chuchan o sangue, sí. Entón, o que abren estes vampiros do libro, a Adelín, non? E toda a súa caste, é un mundo que hai máis alá, un mundo que é moi galego, que está entre nós, que está presente, os mortos que non queren están mortos, os mortos que morreron mal, os que están fora de sitio, os homes lobo, non? Aí en Allariz había un famosísimo home lobo, ou o mellor era un asasino en serie, non? Bueno, pois todo iso sí que está presente en todas as culturas e tamén na nosa, non? Entón o libro tamén xoga con todo o que podería estar e non vemos. E que pasa se unha persoa sí que o ve? Toda a miña obra é vital, o xogar entre o ben e o mal, non dá as decisións tomadas, que o lector se sinta mal, non? Cando te alegras porque un morre, diste, non me podo alegrar que un morra, non? Ese tipo de cousas. Entón aquí o ben e o mal queda a decisión do lector e non hai unha resposta boa. O sea, cando ti pechas a última páxina, podes pensar que a decisión que tomou Laura é boa ou que está equivocada. O mundo non ten solucións, nada ven con libro de instruccións, non? Entón, os vampiros, neste libro teñen unha serie de valores que algúns son valores maravillosos, como namorar dunha persoa máis alá da idade, non? Porque para eles o tempo non existe, entón esa idade non é real, é o ser do que namoras, non? Pero logo son moi monstruosos noutras cousas, e eles falan dos humanos e ven as nosas propias monstruosidades, non? A veces ti ves o dos demais e non ves o teu, cada cultura é a boa. Entón, nese termo estou super a gusto. Pois eu viña agora mesmo da Culpa, non? E dos Xerais, entón presenteime o Jules Verne, que dei finalista, saen 3 idiomas, a Culpa saiu tamén, estiven todo o ano pasado, pois de aquí para lá, en feiras, en un montón de lugares que me chamaron, non? Entón, estás metida nunha voraxine fermosa que tamén hai que tirar dela, non? O que pasa é que eu non quero deixar nunca o infanto xuvenil. Entón, ás veces, cando estaba en algún destes lugares, fora de Galicia sobre todo, e che preguntaban pola seguinte novela e lle contaba que era esta, quedabanse asombrados porque non era de adultos, non? Como dicindo, pero agora que tes este camiño andado, non fas outra de adultos? Pois non, pois fixen unha xuvenil,
non? E creo que o xuvenil tamén é para adultos. Entón, igual que na culpa había rapaces que medraran e que viñan, por exemplo, dos nenos da varíola e que estaban lendo unha novela de adultos, pois agora atopo adultos que leron a culpa e que están lendo un xénero que é xuvenil, non? Entón, penso que todo o que vas camiñando vale para algo. E para mí estar noutros idiomas é unha maravilla.